Hola, bons días, son Carmen Veiga, son a candidata do PSDG-PSOE de Barreiros á alcaldía e unha vez máis comprométome a seguir traballando, a mellorar o que fixemos ata de agora, a conseguir acadar un centro de día e unha residencia de maiores para Barreiros que é moi necesaria. Comprométome a seguir facendo políticas de igualdad para as mulleres e os nenos desde as crianzas, para que na escola ata a que señamos maiores non exista violencia de xénero nin brecha de xénero. Comprométome que as infraestructuras van a ser melloradas e mantidas, todas aquelas que tuvemos, os viais. Comprométome tamén a que o apeadero de Adif este a funcionar nesta legislatura que vai a entrar. Comprométome que a Roda tamén vai a estar posta en valor e vai a ser turísticamente apetecible. Comprométome a xerar unha política turística de desestacionalización. Comprométome a falar con todos os veciños e veciñas. Sabedes que aquí me tedes sempre para falar do que faiga falta. Eu son unha de vós que quere vivir nun Barreiros mellor por e para todos.